O proxecto Aloumiños da Terra foi o gañador do terceiro premio Juana de Vega ao emprendemento agroalimentario. Nesta horta ecolóxica de Pontareas traballan na posta no mercado dun produto innovador, o allo negro galego. O xurado tamén concedeu un accésit a outro proxecto, a apertura da Casa do Aceite de Quiroga. A sede da Fundación Juana de Vega, no concello coruñés de Oleiros, acolleu o acto de entrega da terceira edición do Premio ao Emprendemento Agroalimentario. Tras a presentación dos proxectos que participaron no programa de apoio a empresas agroalimentarias, o xurado elixiu a iniciativa gañadora. O proxecto Aloumiños da Terra de Rosa Covelo. Con este recoñecemento queren axudar ao desenvolvemento do proxecto de Aloumiños da Terra na súa horta en ecolóxico no municipio de Ponteareas. O xurado considera que as 30 horas de asesoramento e acompañamento que recibirá maiores será un pulo extra para sacar ao mercado un produto innovador con gran proxección, o allo negro. Hemos decidido darle el premio a Rosa Covelo de Aloumiños da Terra por su evolución también durante el programa, ¿no? Es un proyecto que surge de esta persona emprendedora, que es bióloga, muy pegada a la tierra, ¿no? Y que nos presenta una forma diferente de producir huerta en ecológico, sacando un producto innovador como es el ajo negro, que tiene una proyección en el mercado que creemos es muy interesante. Además lo combina con esa puesta en valor de la producción ecológica, de los aspectos ambientales vinculados al rural a través de visitas de ecoturismo, ¿no? Que es algo que creemos que también tiene mucho potencial. Y por eso hemos decidido pues, premiarle a ella, para que además creemos que va a aprovechar muy bien las horas de acompañamiento que le brindamos para los próximos meses. O allo negro, con gran poder antioxidante, é allo fermentado sometido a unhas condicións controladas de temperatura e humidade durante varios días. O que elaboran en Aloumiños da Terra parte dunha materia prima, segundo aseguran, especial. O produto estrela desta horta é a produción de allo. É un allo de sabor auténtico, pero que ademais ten unha característica que non repite, de sabor moi suave. Por eso comentaba que é un allo que podes consumilo perfectamente se vas a ter unha cita romántica despois, porque eso te dá... non é moi suave o paladar. Durante todo este tempo estivemos traballando para darlle un plus a ese allo e transformalo en allo negro. Co cal o resultado foi espectacular, xa que partimos dun allo desa calidade e con esas cualidades. A súa transformación en allo de negro danos un allo moi doce e dunha textura moi agradable tamén para o paladar. Rosa celebra a obtención deste premio porque lle permitirá continuar co asesoramento que recibiu durante a súa participación no programa de apoio a empresas agroalimentarias da Fundación. A verdad que foi espectacular. Eu creo que sin o traballo feito en Juana de Vega durante todos estes meses, que foi un traballo moi intenso, non podería chegar a onde estou ahora mesmo. Porque é todo, é a formación, comprende moitísimas modalidades, é o marketing, é ter en conta ese público objetivo a que nos vamos a dirixir, enfocarnos moi ben no proxecto, porque claro, ao principio todos vimos con ideas, con idea de aquí, de lá, de onde quitar, pero aquí é como que nos centra, nos focalizamos, e entonces damoslle valor o que realmente é de calidade dentro da nosa horta, e no meu caso era o allo, era o produto especial, o produto estrela. O xurado tamén decidiu conceder un accésit a Natalia e Martín de Mondelo para continuar dándolle forma á Casa do Aceite de Quiroga. Valoraron o seu esforzo por poñer no mapa a cultura e a produción do aceite en Galicia, divulgar a súa importancia histórica e económica e combinar este modelo de negocio co turismo de experiencias e sostible, íntimamente ligado ao territorio e á natureza. O accésit consiste en 15 horas de asesoramento a maiores das recibidas durante 2025. Bueno, creemos que es súper necesario poner en valor este tipo de producción de olivo autóctono en Galicia, que por ahora está surgiendo, ¿no?, a través de diferentes empresas y emprendedores que están poniendo en valor los olivos autóctonos gallegos. La Fundación Juana de Vega además apoya la recuperación de variedades autóctonas de olivo de Galicia, y creemos que la creación de una casa do aceite
pues bueno, va a poner también sobre la mesa, sobre el mapa, ¿no?, territorial, esta producción que tiene muchísimo potencial de cara al futuro. Además, valoramos muy positivamente, bueno, que haya una diversificación, ¿no?, que una empresa como Aceiroga pues apueste también por el ecoturismo. As responsables deste proxecto, Vencellado Aceite de Quiroga, explicaron como xurdiu a súa idea. Nosotros empezamos hace unos años con Aceiroga, que es la marca que tenemos de aceite que vendemos por toda Galicia en tiendas gourmet. Y bueno, pues la producción en la zona de la Ribeira Sacra no se puede incrementar mucho porque al final tenemos minifundios, aunque repoblamos con olivos nuevos, pues bueno, la producción es limitada. Entonces buscamos alternativas para desarrollar el negocio. Y una de esas alternativas fue pues, hablar de turismo. Y hablando de turismo, pues tenemos un molino antiguo y decidimos rehabilitarlo. Entonces parte del proyecto que estamos haciendo aquí es rehabilitación de ese molino antiguo, un museo para mostrar el antes y el después. Y todo eso lo fuimos uniendo con otras alternativas, con hacer visitas, hacer show cookings, hacer catas, eventos y un montón de cosas. Y finalmente acompañarlo también con cabañas para alojar a los turistas que quieran venir a visitarnos. Y eso es un pouco nuestro proyecto. O asesoramento durante o seu paso polo programa de apoio a empresas agroalimentarias foi clave, segundo contan, para perfilar este proxecto. Pues con Juana de Vega llegamos aquí pues con la idea simplemente de rehabilitar un molino y ver qué hacíamos cómo desarrollar otras líneas y demás. Y lo que empezó siendo la construcción de una nave para rehabilitar el molino y simplemente pues hacer algunas visitas, pues después de un año trabajando codo a codo con la Fundación Juana de Vega, esto se convirtió en pues, un museo, Casa do Aceite, y toda la parte de turismo, cabañas, show cookings y un montón de experiencias, al final una experiencia oleoturística en Galicia. Neste acto falaron dos seus proxectos todos os beneficiarios da 13ª edición do Programa de Apoio a Empresas Agroalimentarias, tanto na modalidade de emprendemento como na de crecemento e consolidación. Durante un ano ofreceuselles formación e mentorización gratuita para a implantación das súas ideas de negocio, apoio técnico para abordar os seus proxectos. Na modalidade de emprendemento, as iniciativas foron estas. Estoy en la parroquia de Alaxe, en Fornelos de Montes, y junto con Fátima Esteves, que hoy no pudo estar aquí, tenemos un proyecto de apicultura con un compromiso sostenible y desarrollado allí en el monte comunal. Tenemos alrededor de 100 colmenas. Nuestra propuesta es elaborar una miel auténtica, una miel cruda, artesanal, visibilizando el territorio porque estamos en la falda de la Sierra del Suido, un monte privilegiado. Y sí, tenemos dos tipos de mieles, tenemos una miel multifloral y por otro lado tenemos la miel monofloral de Silva, que es bastante exclusiva, se produce poco y tenemos planes de ampliar a producir otras mieles monoflorales como el brezo también y luego más adelante en otras fases explotar otros productos de la colmena como el polen, el propóleo. Son de Horta da Lousa, somos produtores de horta en ecolóxico e temos un viveiro de horta en ecolóxico tamén e orientado a variedades locais. Viñamos dun modelo de negocio que era venta totalmente física, distribución a outras empresas e agora queríamos dar o salto a vender en internet. Pero claro, non sabemos producir, pero vender por internet dábanos algo de medo. Así que Juana de Vega acolleunos aquí, enseñounos como podemos facer para sacar un modelo de venta online de plantas autóctonas xa con éxito máis ou menos medido. El proyecto es bastante grande, el proyecto en sí es el proyecto de lo que sería la ecogranja Teijeiro, que nace sobre todo para abastecer a lo que es a cárnicas Teijeiro. El tema es que en el momento que yo entro en el proyecto de Juana de Vega, debido por unas limitaciones por tema de renatura, que entiendo que igual se van a modificar o acabarán modificándolo, supongo, para que Galicia no arda más,
digamos que me tenía que reinventar un poco. Entonces aquí me orientaron que cuando le conté la experiencia de que hiciéramos un cocido celta en el Incio y en el hotel de Ermida Rural, y como no había infraestructura, el chef con el que trabajo, que es también local de Sarre, que es Fran Vilela, hiciéramos el cocido celta de quinta gama. Claro, la gente no se da cuenta que era de quinta gama. Entonces ahí se me despertó algo diciendo, si podemos hacer un procesado natural, sin conservantes ni colorantes, con las materias primas de carne castillejeiro, haciendo un quinta gama para algo en el mercado que está demonizada, lo que es la quinta gama, y sea algo natural. Entonces fue cuando se me ocurrió de poder hacer una gama, de que fuera de quinta gama, pero de altísima calidad. O meu proxecto, ao final, é un proxecto que aglutina o cultivo de horta, en específico o cultivo de baby leaves, con un pouco a recuperación do terreno periurbano da Coruña, no que estou incluído ao final, con que conto con 2 fincas situadas en polígonos moi particulares, cuns valores un pouco a recuperar. Ao largo do ano fixemos un análisis completo ao final de os segmentos de mercado ao que nos debíamos dirixir, os produtos máis obxectivos ao final para ese tipo de segmentos de mercado, e logo ao final fixemos un traballo enorme de adaptación de que envases deberíamos utilizar para cada segmento, analizamos, fixemos un plan de marketing, un plan de comunicación. Ao final elaboramos unha estrategia completa para poder salir ao mercado cos pés na terra. Na modalidade de crecemento e consolidación do Programa de Apoio a Empresas Agroalimentarias participaron estoutros 5 proxectos. Lanzán Ganadería é máis que un proxecto, é un interese, non? É unha idea de como producir con rentabilidade no rural. Cada día hai máis demanda de quinta gama, nos quedábamos un produto máis de estocaxe como o tema da agulla, e a través desa quinta gama podemos desenrolar, que presentamos hoxe as primeiras mostras dese produto de quinta gama, desenrolado por un chef de Estrela Michelin, que non sei ni ainda como está con nós, que somos un proxecto moi pequeniño, pero bueno, gustoulle moito o noso proxecto, a nosa filosofía, a nosa idea de como producir e tratar o medio, e desenrolamos non só ese produto de guiso de carne, senón un lineal que foron saindo, como os callos, as albóndigas en salsa, e moi ben. A nosa idea era elaborar xeados, vendelos e vendelos no rural. Tiñamos que dar un salto porque ao final tiñamos que profesionalizarnos, tiñamos que buscar un horizonte por onde ir. Estivemos sobre todo facendo números, estivemos facendo unha proyección a 5 anos e vendo distintas posibilidades, pero ao final eu creo que temos outra idea en mente, que é unha transición ao longo destes anos, e intentaremos encaixar todo este proxecto que todavía non podo contar. Pois a Crastas nace para manter viva a tradición centenaria das galletas de Xián, que se fan dende fai máis de un século en Taboada, parte da parroquia de Xián. Pois, gracias ao programa, fixemos un estudio económico, financiero, para poder dar amplitude e crear, asentar a marca no mercado nacional. Empezamos con unha analítica de custos para valorar os precios de venta a nivel nacional e de distribución, apoiando coas diferentes inversións e diferente maquinaria para poder chegar a producir e aumentar as nosas ventas. Estamos moi agradecidos e moi contentos co apoio que nos deron, porque foi totalmente profesional, un desglose minucioso dos datos para poder encamiñar o futuro con moita máis seguridade, seguro que con moito máis éxito. Casa da Fonte é unha granxa regenerativa que está ubicada no concello de Pantón, ao sur da provincia de Lugo, onde producimos produtos lácteos, carnes e ovos. Pois o que fixemos un poquinho foi analizar a nosa situación actual, ver como andamos a nivel de costes, un poquinho para estimar os prezos por produto, todo eso, e un poquinho marcar con unha estrategia de cara a futuro para ver un pouco cara a onde queremos ir, un poquinho buscando esa consolidación, como di o mesmo programa, e poder mellorar un poquinho tamén as nosas propias condicións dentro da empresa.
Maremonte está ubicado en Sanxenxo, nos o que nos dedicamos, temos un cultivo de setas ecolóxicas. Neste programa a parte que máis traballamos foi o plan de comunicación. Dedicámonos e insistimos traballar nesa parte porque a nosa conserva é totalmente distinta, a conserva de seta que facemos non ten nada que ver a seta que hai no mercado por varios motivos. Pois o principal é que nós traballamos unha seta fresca, non é unha seta de refugallo que estuvo nunha grande superficie que foi recollida para depois envasar, nin traballamos seta conxelada. De feito, eu sempre me gusta decir que temos unha seta de picoteo, que podemos tomar cunha cerveza ou un viño, como se tomásemos unhas aceitunas, non necesita prepararse, cociñarse, simplemente abrir o bote e comer. Todos estes proxectos forman parte da historia do Programa de Apoio a Empresas Agroalimentarias da Fundación Juana de Vega, que ata o momento axudou a máis de 130 beneficiarios. E a familia seguirá medrando, porque xa está en marcha o proceso para a próxima edición.